Hornos La Mastelle é unha empresa especializada na elaboración de empanadas galegas, actividade que desenvolve dende a súa fundación en 1993. Pero ademais a firma desenvolve unha importante labor social, pois dá emprego a profesionais que posúen algún tipo de discapacidade. Hornos La Mastelle nace fai moitos anos, pero fai desde o ano 93 aproximadamente, desde que formamos parte da Confederación Galega de Minusválidos. Somos unha empresa na que o 97% da súa plantilla son discapacitados. Eso non nos implica ningún hándicap á hora de realizar o noso traballo, senón todo o contrario. Temos unha fábrica en Oleiros importante, con unha capacidade moi importante, donde o noso produto estrella é a tarta de Santiago e a empanada galega. Hornos La Mastelle é unha empresa impulsada por Fundosa, pertencente á Fundación 11 e Aspronaga, unha asociación de pais e familiares de persoas con discapacidade intelectual. Naceu coa idea de funcionar como centro especial de emprego que conxugara a súa forte compoñente social cunha rendibilidade productiva e empresarial. Os traballadores teñen discapacidades de todo tipo, físicas, sensoriales, psíquicas. Iso non nos supón ningún tipo de hándicap a hora de traballar, senón todo o contrario. Hornos La Mastelle leva, desde que comenzou, intentando todos os anos invertir en tecnoloxía, que iso non supón unha destrucción de emprego, senón todo o contrario. Supón adaptar os postos de traballo ás necesidades dos seus traballadores. Entre a fábrica que ten a empresa en Oleiros e a tenda de venda ao público ubicada na Coruña, Hornos La Mastelle dá emprego a 52 persoas con discapacidade. Todos eles son traballadores perfectamente cualificados, que superaron previamente un proceso de selección no que se buscaba o perfil ideal requirido para cada cargo. A selección faise a través dunha entidade colaboradora que forma parte da COGAMI. Nos solicitamos un perfil para un posto de traballo, eles envían os seus currículos de todos discapacitados que en ese momento optan a un posto de traballo, nos facemos unha entrevista personal donde explicamos en que vai a consistir o traballo, o traballador ou futuro traballador nos explica cales son os seus hándicaps a hora de poder traballar, como pode ser pois problemas de visión, problemas de coller peso, problemas de concentración, e normalmente, sin ningún tipo de problema, suele adaptarse o posto ao persoal do que dispoñemos en ese momento. Hornos La Mastelle é un gran exemplo de que contratar persoal con discapacidade non reduce a produtividade do traballo nin a calidade do produto. Así, esta empresa permite que un colectivo con altas dificultades para acceder a un posto de traballo poida facerse un oco no mundo laboral. A importancia de facilitar emprego a este colectivo non é máis que outro colectivo, senón que nós mesmos intentamos demostrar que podemos facer calquer cousa. Igual que fabricar empanada, poderíamos fabricar calquer outra cousa. O que necesitamos é que se se adapte dentro das posibilidades da empresa o traballo ao traballador. Os discapacitados somos personas con tanta forza de vontade como calquer persona capacitada, simplemente temos pequenos, por decirlo de alguna maneira, hándicaps que non podemos realizar, pero podemos ser moito máis operativos en outros postos de traballo. Dende os seus inicios, a filosofía de traballo de Hornos La Mastelle baseouse en ofrecer ao mercado unha boa conxunción de calidade e servizo. A calidade lógrase mediante o emprego de materias primas de primeiro nivel,
fortes inversións tecnolóxicas e boa xestión dos recursos humanos. Isto explica o éxito da firma galega. Fabricamos a nivel internacional, nacional e agora mesmo tamén temos unha distribuidora a nivel autonómico e como último, así por decirlo, obxectivo en este momento pues era chegar co noso produto ao cliente final, o sea que o cliente final podera asociar a empanada de Hornos La Mastelle, poñerlle, por así decirlo, caro ao produto. Coa apertura o ano pasado desta tenda física de venda ao público, Hornos La Mastelle xa pode achegar o seu produto dun xeito directo ao consumidor final. Atendido tamén por persoas con discapacidade, este establecemento ofrece empanadas artesanais de diversos tamaños e especialidades, así como repostería elaborada e outros produtos de confitería. Esta tenda está funcionando bastante ben dentro dos obxectivos que nos marcamos, a pesar da crise de que tanto se fala hoxe en día, estamos crecendo. Ahora mismo, a parte da empanada e da tarta de Santiago, temos pans moi bons que traemos diariamente dende Santiago, pans de Asturias, a bollería, por exemplo, de alta calidade toda portuguesa. Estamos colaborando con clientes aos que nos servimos empanada e eles colaboran con nós, pois con repostería, con panadería e temos produtos de alta calidade, moi alta calidade. Como funcionamento desta tenda, Hornos La Mastelle consolida a solidez da empresa, que distribúe máis de 50.000 empanadas mensuais a través da súa distribuidora propia, a venda de conxelados a distribuidoras de nivel nacional e a venda directa ao cliente de empanadas e repostería. E todo grazas ao traballo de persoas con discapacidade. A orientación social da súa actividade e a integración laboral de persoas con discapacidade son un dos grandes valores de Hornos La Mastelle. A empresa facilita o acceso deste colectivo ao mundo laboral, porque no fondo todos somos dun xeito ou outro capaces, tan só fai falta un pouco de confianza. Ao fin e ao cabo, o único que queremos é traballar e conseguir un produto de máxima calidad, que é o que estamos conseguindo e tendo hoxe en día no mercado.